Graciela Fernández. Sí, non tes outro sitio por onde pasar? O presidente da mesma, Xosé Manuel Corbacho, tamén o mozo. Richard, onde va? Madre, que anda? Arancha, tú sabes? Pero que mal ten que ir o Concello pa ter que encargarnos a noso pregón. Bueno, é unha honra e tamén un honor, eh? Sí, pero todo hai que decir, chegamos en mal momento. Agora non se cobra por dar o pregón. Dixeron que non se debe falar de política local, nin de política autonómica, nin de política nacional. Xa non sei de que podemos falar. Dixéronos tamén que non fóramos pesados, que botar hora e media falando era moito. É broma, é broma. Logo tamén dixeron que 5 minutos era pouco, pero que gustaba máis. Bueno. Así que ímonos ter que quedar cun término medio. Sí, botaremos uns 45 minutos máis ou menos. No, voy yo, voy yo. Tamén é broma. Bueno, tranquilos, non hai problema. Xa saben que nós facemos de todo. Sexualmente, o noso sería un completo. Imos ao pregón, ao desfile, parodia, murga, enterro de Revachol. Se fai falta barrer ao acabar o desfile, usted, Lores, avísenos que tamén barremos. Bueno, se hai que barrer, barreremos. Pero o certo é que levamos moitos anos vivindo este momento tan especial a pé de praza, co resto das comparsas. E agora xa sabemos algo que ningún outro ano sabíamos, que é moi difícil transmitir con palabras e alegría a responsabilidade que sentimos por estar aquí subidos, intentando contarlles o que para nós significa o carnaval. Hai 25 anos, tomando uns cacharros entre amigos na discoteca Daniel, acordamos empezar con esta aventura carnavalesca. Xa se sabe que os mellores negocios sempre salen da barra dun bar. Eso é. Pasado este tempo, pois aquí seguimos, pero xa máis convertidos nunha familia que nunha comparsa, e traballando coa mesma ilusión do primeiro día. Naquela época, os nosos referentes a seguir foron agrupacións como os Junos, os Sibaritas, a Curuxa ou a Tropa do Demo, que por desgracia actualmente xa non se atopan en activo, aínda que, como a todo, nós sabemos que sempre hai un comezo e un final. Como lles contaba, os nosos inicios non foron sinxelos. Éramos poucos e con escasos recursos económicos. Eso é verdade, tiñamos poucos cartos, pero iso sí, honraos, eh? Nós toda a contabilidade en A. Non temos sobres nin libritos escondidos como Bárcenas, nin tarxetas black. E aínda por riba, o primeiro gran premio que levamos, van e nolo rouban. É verdad, é verdad. Menos mal que daquela xa foramos a cenar. Pero bueno, unha desgracia todo aquel ano. Miren se foron difíciles os comenzos, que ao principio o Diario de Pontevedra nin sacaba unha foto nin nos mencionaban. Bueno, hoxe en día tampouco, pero bueno. Dende este escenario a perspectiva cambia. E son moitos os recordos que nos agolpan na memoria dos carnavales pasados. Quen non se acorda como subíamos desfilando por Cobián Rofiñac cando era como unha avenida? Sí, de ida e de venida que agora casi todo é acera, pero... Casi, casi. E que me din daquelas entrevistas que facía Meli Fandiño a pé de calle, en pleno carnaval, que me din? Ah, que Ahora, ahora, ahora. Ah, ay, estoy aquí, eh. Mirar pa aquí, pa abajo, que estoy aquí en la fuente del Burgo, en la puente de los Tirantes. Bueno, no, la fuente, Pero la fuente. quen é, quen é? Soy yo, Meli, aquí a pie de calle, como siempre, ¿eh? Ai, no fondo da praza, Estoy mira no fondo aquí da praza. porque quiero hacer mi última entrevista antes de jubilarme, ¿eh? Entonces voy a hacer aquí, encontré a este señor que está aquí haciendo, no sé qué está haciendo, algo raro porque está vestido de obrero a estas horas. Entonces voy a preguntarle a ver qué hace, si nos parece bien, ¿eh? Vale, a ver, señor, usted, ¿qué está haciendo aquí en medio? ¿Viene a ver el pregón? ¿Está por autónomos ou está por el ayuntamiento? ¿Cómo que está haciendo usted? Ai, non, eu sonlle furtivo. É furtivo, claro, bueno. Traballa en B, entonces. Sí, cobro moi pouco. Bueno, pues nada, ¿a qué se dedica usted a su empresa? ¿Qué está haciendo aquí? A ver. Eu este choio é un compromiso que eu dedícome a estucados, humedades, galiñeiros. E duro de cachote. Ah, ya me parecía que me sonaba usted. Usted es el que anuncia en oferta y demanda el muro de cachote. Viene aquí, claro, porque no ha hecho una obra, entonces está aquí, si me perdonáis, haciendo el anuncio. A ver, y entonces, ¿qué está haciendo? Sí, ¿qué obra es esta que está haciendo usted? A ver. Xa ves a reforma. Esta semana de carnaval, esta fonte vai deixar de botar agua. Xa ves, vai botar ginebra por aquí, tinta de por alí, whisky por alí, albariño por acolá. ¿Esto qué es? Solo para los carnavales, ¿no? Entonces. Solo pa semana do carnaval. E invitado polo rei turco. Que está alí presente, en cuerpo y presente, me parece. Pasou hai un momentiño por aquí. Sí, yo creo que me parece que lo vi también. Bueno, pues nada, a súa empresa entonces a que se dedica? Ao muro de cachote, esas cousas, ¿no? Sí, a especialidade son humedades seguras. As humedades non é que as saque. Se alguén quere humedades, eu metería na casa. Moi ben, mira, é un home que mete humedades na casa. Bueno, pois nada, se quere usted anunciarse aquí, a ver, como se alguén lle chama, pois nada, aproveito un momento. Bueno, pois agradecendo a oportunidade, o meu número de teléfono, a ver se o acordo, é o 607 Onde vas? Vete acá. 69 69 69. Que número máis largo, non? Ai, largo e erótico. Ai, moi bien. Usted tamén vexo que ten unhas pestañas un pouco largas, sí. As pestañas é máis outra cousa. Bueno, pero vamos a ver, entonces, quen é o que vén a inaugurar a obra esta? A ver. A inaugurar quedou vir das orellas grandes. Que vive lá Montero Ríos, nunha casa grandísima. Pero quen é ese señor das orellas grandes? A ver, vamos a ver. E logo non sabe, chámanlle Louzán. Ah, ya me parecía entonces. Entonces, a ver, pero se me parece que non vai vir hoxe, eh? Quedou de vir ás 8. Nada, son as 9. Son. Pois vamos ter que inaugurar aquí a máis eu. Pues vamos a ver si nada, si la gente quiere venir, tiene aquí ginebra, tinto de verano, lo que quiera, vale? Nada, pues sin más dilación, hacemos la desconexión en directo para el pregón, vale? A ver, espera un momentiño, a ver, espera que a ver. Vamos a proceder a cortar a cinta. Ah, espera, que vamos a cortar a cinta, xa que non veo o señor das orellas. Meli, temos que seguir co pregón. Espera que vamos a cortar a cinta, a ver si me entiendes un momento, a ver, por favor, eh. A ver. Teño que pedir axuda porque esta empresa nada máis que son eu. É unha empresa pequena, familiar. Continuamos co pregón entón. Corta ti, miña, corta ti, cariño, corta. Corta aí. Como lle estábamos a decir antes desta inesperada sorpresa que nos deu Meli Fandiño, gracias Meli, a nosa comparsa adoitou o nome dun grupo de gaiteiros de moita sona que había en Bora alá polos anos 50 60. Tráeme un cigarro. Sí, pero hoxe en día falar dos amoriños de Bora é falar simplemente de carnavales. Porque o carnaval non só é unha festa colectiva, senón que para nós é tamén un sentimento persoal de ilusión. Esa ilusión que poñemos día a día dende o mes de setembro e que intentamos transmitir en cada nota musical, en cada baile e en cada puntada dos nosos disfraces. Na nosa comparsa somos compoñentes de todos os arredores da vila. Amigos e amigas de Mourente, De Xeve, de Tenorio, de Vilanova, de Campo Lameiro, de Salcedo, de Poio, de Monteporreiro, de Marcón, de Pardesoa, de Redondela e claro tamén de Bora. E non te esquezas que tamén temos da PTVs. PTVs. Ah, te refires a Pontevedra. No, de la parda de toda la vida. Vale, pois da parda tamén. Eu creo que sí. Vamos a ver, un momento, una interrupción otra vez, por favor, a ver. Estoy A ver. aquí a pie de calle, perdón, señora. É que estoy tropieceando porque, claro, tengo las gafas de cerca y no controlo bien. Esto me estás alumbrando con se va a comer revientas. Bueno, aquí hay otro señor, parece un personaje, no sé, está aquí con un acordeón. Parece que tiene las teclas de madera de Carballo, pero bueno, vamos a ver. A ver, usted que viene también a ver el pregón, va a tocar una cosa. Yo estoy muy disgustado contigo, Meli. Lo que le pasó, hombre? A ver, ¿qué le pasó? Tú, mira, llevo 3 años vendiendo el acordeón y no lo he vendido, ¿eh? Este es el otro que vende el acordeón a oferta y demanda. Lleva aquí 4 años menos cuarto intentando vender el acordeón. Es que está un poco podrido, ¿eh? También es decirlo la cosa como son. Meli, mira unha cosa, ti entendéchesme mal. Eu, ti Eu cando che dixen do acordeón ti entendeches un Honda Accord. Accord, era un acordeón. Claro, era un acordeón. Bueno, pues vamos a hacer una breve descripción, aprovechando la coyuntura. Mira, tiene teclas de madera de carballo, aireadores con alerones y bueno, aquí una cinta roja que le queda muy chula. Ben, No sé si tiene. temos que continuar, sinto moito. Bueno, a ver, también me estás interrumpiendo seguido, ¿eh? Pero es que temos Yo que continuar. Quería una cosa despedida antes de jubilarme, pero si perdonas, ¿eh? No, bueno, pero nada, que diga el hombre el teléfono y punto, Y a ver. punto. Mira, yo no te doy, no digo el teléfono, te lo doy, toma. Para ti. Vale. Pues si me suena a mí, le llamo y ya veremos lo que hacemos. A ver si lo vendemos, ¿eh? Vale, venga, a ver si no lo vende hoy, pues no, usted tiene el dinero perdido. Gracias, Meli. Gracias. Gracias. Hala, conectamos otra vez. Continuamos. Aproveitamos tamén para pedir disculpas a toda esa xente que cada ano nos pide para entrar nesta comparsa e non podemos acollelos por non ter máis capacidade para ampliar o número de compoñentes. Por sorte, esta aventura saínos ben. En 25 anos despois participamos a tope en todo na semana de carnaval. Saímos coa charanga en Peñas, imos ao carnaval de verán, deixámonos ver na Feira Franca, estamos sempre nela. Pois hai un refrán que di que a Coruña disfruta, Vigo traballa e nós dormimos. Home, claro, non imos dormir, chegamos á casa ás 8 da mañá, temos que dormir. Bueno, pois que digan o que queiran. A nosa comparsa, miren si ten anos, que somos a única en activo que gañamos o primeiro premio cun alcalde do Partido Popular. E mira que xa levamos anos con lores, eh? Levamos. A todo esto non quería deixar pasar este momento sen pedirlle unha cousa ao noso alcalde. Algo que xa levamos un tempo dándolle voltas. Alcalde, aunque está detrás. Alcalde. Onde está a fonte dos Tornos, a ver se lle poden chamar Praza Moriña, porque sempre hai alí algún membro da comparsa cada fin de semana. Deixámoslo quedar aí. Mentres o alcalde madura esta idea, alcalde, delle unha voltiña cando teña tempo. Como nós aínda non temos claro, se vostedes lles quedou algunha dúbida do que para nós significa o carnaval, ímoslle dicir cantando unha peza que foi preparada para as murgas hai xa 10 anos, cando empezamos. Pero que, bueno, agora mesmo esta peza xa se convertiu no noso himno. Música! Vamos. Un, dos, tres, cuatro. Un, dos, tres. Un. Todo un ano esperando este día, sempre traballando o noso carnaval, pa que logo nunha semaniña, con tanta festiña, acabe tan mal. Porque o loro témoslle cariño, morreu o animal. Gústame que haya que velalo, no seu funeral acompañalo, pero de queimalo está moi mal. 5 meses levo traballando, con esmero, alegría e pasión, esperando chegue ese día que Urco na alcaldía levante o telón. Preparada xa temos la murga, porque temos moito que contar, sempre con pasión e con cariño, e despois de tanto traballiño, sempre respetamos la opinión. Sempre con pasión e con cariño, e despois de tanto traballiño, sempre respetamos la opinión. Ata aquí chegou o noso tempo, as nosas ideas e a nosa actuación. Dando gracias a todos vostedes por esos aplausos con tanta emoción. E si nalgo faltamos ya a alguén, pedimos perdón. Nós só intentamos divertilos, e se algún se senten ofendidos,. Esa nosa intención. Non nos creemos mellores que nadie, intentamos sempre mellorar, esperando a velos entretido, e co labor cumprido, ímonos marchar. Para vos todo o noso respeto, por prestar a vosa atención. Canto con pasión e con cariño, para vos este longo biquiño, e pro carnaval meu corazón. Canto con pasión e con cariño, para vos este longo biquiño, e pro carnaval meu corazón. Gracias. Para rematar, queremos pedir a colaboración de todos os pontevedreses e pontevedresas para que a nosa Pontevedra siga tendo o carnaval urbano máis importante de Galicia. Veñan mañán ao desfile. Escoiten con atención a sabia crítica das murgas. O martes pola noite, saquen o Benito Soto que levamos dentro. Parodien connosco a sociedade. E acompáñenos na despedida do noso ben querido Ravachol. En definitiva, coman, beban, rían e disfruten, porque estamos en carnaval. Viva o carnaval!